Vamos, bueno, por lo tanto, a iniciar esta ronda de xuntanzas que, tal como teníamos prometidos, buscando a topar unha compatibilidade entre as normas de protección e as normas os sistemas de pesca que se utilizan. Pensamos que se trata insisto, de buscar como podemos non desproteger os valores naturais a proteger nas illas e ao mesmo tempo pois non perxudicar as labores de pesca. Xa estamos tanto penso que os representantes das cofradías como da consellería comprometidos a alargar estas xuntanzas todo o que sexa necesario. Pensamos que merece a pena polo ben tanto do sector pesqueiro como tamén polo ben da propia conservación do parque, merece a pena que o plan que vai a regir as actividades ao longo dos próximos anos pois se faga sobre bases sólidas, que non sexa un tema que se reabra con frecuencia e, polo tanto, pois, tomar o tempo necesario. Sabemos